O Concello de Moraña conta xa co seu novo centro social multiusos. A nova instalación é o resultado da rehabilitación do antigo mercado municipal da vila, unha gran demanda da veciñanza. A restauración tivo un custo de 1,3 millóns de euros financiado pola Xunta, a Deputación e o Concello. A inauguración asistiron membros das diferentes administracións e máis dun centenar de veciños. Hoxe é un día importantísimo para este edificio e o importante do rural sempre recobrar, non deixar en olvido eses grandes edificios que están e que no seu momento serviron de estandartes en épocas anteriores. Hoxe, o que antigamente foi o mercado ou praza de abastos, hoxe convirtese, cambia de nombre, da igual o nombre como lle chavemos, é importante que o edificio se manteña, que volva outra vez a poñerse en pé. A Deputación de Pontevedra investiu na rehabilitación máis de 850.000 euros. De onde ente provincial destacaron a estrategia de apoio aos concellos que leva a cabo esta administración. Estamos, por tanto, celebrando a entrada en servizo dunha obra magnífica que foi posible gracias ao apoio constante da Deputación de Pontevedra aos pequenos concellos da provincia de Pontevedra, con instrumentos de financiamento apartidistas, transparentes e regrados, dos que se benefician todos e cada un dos concellos desta provincia. O presidente da Xunta de Galicia destacou o modelo de colaboración que se levou a cabo para restaurar o edificio. Alberto Núñez Feijóo tamén felicitou a alcaldesa de Moraña por optar por reformar as instalacións do antigo mercado municipal en lugar de crear un novo inmoble. Un día, efectivamente, no despacho de San Caetano, a alcaldesa veume trasladar este proxecto que tiña diñeiro para facelo, en parte, pero non tiña diñeiro para finalizar a cuberta. Home, facer un edificio sin tellado non parece moi razonable en Galicia. Entón chegamos á conclusión de que había que buscar os cartos onde non os había e así coronar un edificio que ben vale a pena, porque agora sí hai un lugar de encontro digno, un lugar de encontro para as asociacións, un lugar de encontro para o deporte, un lugar de encontro para os veciños e as veciñas, un lugar de encontro para os mozos. En definitiva, agora hai un recoñecemento a todos aqueles que viñan ao mercado para facer trueque nen aquela economía de subsistencia. O multiusos acollerá agora gran parte da actividade cultural de Moraña. Eu sei que é un día moi importante para todos vos, inaugurando este edificio multiusos de Moraña. E cumpre pois con dous obxectivos, e así o definiría eu. Dun xeito, estamos inaugurando un edificio que rehabilitamos, que recuperamos, non estamos levantando nada novo, e por outra banda tamén pois estamos dándolle unha segunda vida útil a este edificio emblemático que temos no noso concello. A xornada comezou cunha viaxe dende o consistorio como os que se facían antes ás potentes feiras de Moraña. Visitouse a exposición do 50 aniversario do Moraña Club de Fútbol exposta na propia instalación e inaugurouse o Belén xigante elaborado pola Asociación de Mulleres Rurais, o Menir. O momento máis emotivo foi coa proxección dun documental audiovisual sobre a historia do antigo mercado.